Co obxectivo de contribuir á divulgación do mundo dos fungos e o respecto polo medio ambiente e recursos naturais, o Concello da Pobra convoca o 8º concurso fotográfico de micoloxía. 8º concurso fotográfico de micoloxía, que celebramos con a esperanza de que sirva para sensibilizar a xente sobre a importancia de conservar os nosos ecosistemas e a súa produción, os seus recursos, e eses son os obxectivos xerais de toda a actividade, de todas as jornadas micolóxicas. Os interesados en participar poden inscribirse dende hoxe mesmo e ata o día 27 de outubro. Deberán facelo a través do enderezo electrónico apobra.micoloxía@gmail.com, indicando nome, apelidos e teléfono de contacto. Admitiránse 2 obras por participante. Cada unha desas fotografías vai a ter 2 réplicas. Unha que é a que de forma anónima se vai a presentar ao xurado e que será de boa calidade, a que nos poñamos todo o esforzo para que salga bonita, que se vean as características do cogomelo, da paisaxe, o que nos consideremos, e outra onde se vexa a tarxeta de participación. É importante isto sinalar que a tarxeta de participación ven en formato papel ou ven a través de un móvil, debe estar pegada a ese cogomelo que fotografiamos. Non pode ser facer a imaxe e despois pegar a tarxeta como un PDF. Eso é motivo de exclusión. De acordo? Ou tamén se lle fai unha foto co móvil a tarxeta e en vez de levar o papel levamos o móvil con esa tarxeta de participación. Os 3 primeiros clasificados recibirán vales de compra por valor de 350, 250 e 150 euros respectivamente para gastar no comercio local. As bases completas xa se poden consultar na web municipal.